Sigo reflexionando. Unha vez, unha xefa de cociña, que sei que me ten aprecio, mas tivemos as nosas, estábamos así, bueno, nun momento de tensión. Eu estive moi mal de saúde mental e hai cousas que me afectan moitísimo, moitísimo. Formas de falar que me fan moito mal. E daquela tiveramos un momento un pouco tenso, non? A xefa de cociña, máis eu expliqueillo así. Ao mellor sirve vos, mesmo para dicírvolo a vos mesmas, non? Dicían, ti sabes esa xente que non pode levantar o capacho das patacas porque lle dá aí na hernia? Vale. Pois eu podo levantar un capacho de patacas peladas, que son 2 sacos de patacas, eu só a metelos á cámara. Inda pago por ir ao xinasio e facer peso morto, que é eso. Pero hai maneiras nas que a xente fala que a min fanme mal, non? Hai xente que padece da hernia, eu padezo da mente, non? Unha vez dixen no chollo unha frase que agora digo moitas veces, non? O humor é un EPI, un equipo de protección individual. Sempre sinalo a cabeza, non? Cando digo en lugares que ademais os EPIs son moi importantes, non? E ao mellor din, que ti sempre tomas todo con humor e tal. Eu sempre digo, o humor é un EPI. O humor no traballo é o teu equipo de protección individual para a túa saúde mental. Creo que nunha etapa como a que estamos vivindo, onde hai tantísimos problemas de saúde mental, é un EPI, é unha cuestión de riscos laborais. Pasamos moitas horas no traballo. Ter humor e saber relativizar é saúde. É importantísimo. E si que teño esa cousa do humor. En moitos sitios dicían, que ti és moi simpática. E eu sempre lles dicía, porque eu aquí entrei por un casting, eu non fui ni pola título, eu non teño nin o celga. Eu fixo a xunta un casting de xente simpática e aí entrei para as listas. Si, facía moito estas bromas a xefa esta a que lle expliquei o dos que podo levantar os 2 sacos de patacas dun golpe, mais non podo levantar según que maneiras, non? Nas que fala a xente. Unha vez dicía eu, que eu non veño das listas esas de cociña, eu veño dunhas listas especiais que ten a xunta cando di hai que mandar a alguén simpático que están ali amargadas e mandanme a min. Pero eu creo que é moita hora de que esa parte psicolóxica, vendo como está a saúde mental, comecemos a tomala moi en serio nos ambientes de traballo. Moi, moi en serio. Porque son moitas horas, todos os días. Algo que ti non desexas facer. Aínda que che guste o teu traballo, ninguén quere ir traballar. É unha cuestión de supervivencia económica. Logo, é importante. A parte dos EPIs, aló onde non hai EPIs, non? Onde non hai que vestirse dunha forma específica ou usar elementos de protección, hai un EPI, eu teño o meu, que é o humor, é a capacidade de relativizar. Ás veces teñome rido moito no traballo coa capacidade de relativizar, non? Cando pasa algo, non? Avariouse unha máquina. En cociñas é unha putada, porque efectivamente, cando falla unha máquina,
desmóntase o traballo. Por iso, en cociña sei que hai que ser persoas proactivas, non? Podelo relativizar, non? Esa idea de traballar baixo presión, é dicir, poder regularte e regular as outras persoas, que isto sería moi marxista, non? Liderar desde a base, poder regular o que te rodea para que nadie sufra no traballo. É un traballo só. Eu teñome rido con cousas, no sitio que traballei, que fallaba moito o tren de lavado, e tiña que vir o de mantemento e tal, e viña sempre mosqueado, porque fallaba moito, a verdade, que nós non lle facíamos nada. E un día aí marcha o tipo, viña así como cabreado. Eu sempre o levaba polo humor e así. E ao mellor chegaba e dicía, home, tiñamos gana de verte, non nos ves ver, tivemos que romper o tren de lavado. Así. E daquela, el relaxaba, non? Viña cabreado e ti dis isto e o tipo de mantemento tamén baixa aí e tal. Arreglaba o ali e era un aparato moi vello e tal, e cando marchaba eu tamén sempre dicía, bueno, Manolo, cando queiras vernos, xa sabes, avisas e rompemos algo. E ás veces é iso, non? É ese epi, non? Sabes, é como, é importante, pero non é grave. Sobre todo o xestual, a agresividade xestual, que é unha cousa que ademais todas as persoas usamos e que compre facernos conscientes de cando nós as usamos tamén, porque o aprendemos así. E desaprendelo. Deixar de petar cas cousas, andar, non sei que, porque iso é violento para as persoas que nos rodean. Eu, no traballo, volvínme... Henry Ford estaría encantado, usaríame de exemplo. Volvínme unha persoa super de movimento corto. Pim, pam, ta, ta, ta. Sí. Para evitar, porque eu tamén tiña adquiridas a veces ese... Sí. E deime conta de que é unha... non vou dicir que é unha violencia, pero sí que hai, non? Hai agresividade hacia as persoas que están traballando contigo. Eu deconstruín todo iso. E, ademais, é importante recoñecer que o temos. Eu recoñezo que eu tamén usaba ese tipo de agresividade na miña contorna laboral. Sempre tiven moi bo humor, pero ante os enfados eu tamén tiña aprendido este comportamento. E é contaxioso. Pero eu creo que o humor e o relativizar e o ser máis amable, non? Porque é unha amabilidade xestual tamén que ti tes no traballo. Mais amable nos teus movimentos. É importante. Isto tamén se explica moi ben desde Foucault e a microfísica do espazo. A microfísica do espazo é unha cousa super interesante nos lugares de traballo. Eu teño algo que eu fixen sobre microfísica do espazo que é un proxecto que nunca vou levar a cabo, non? É un dossier sobre ética laboral na función pública. Fixera-o para aí, pero vale para calquer. Ética laboral, e ten unha parte do dossier está baseeina na microfísica do espazo de Foucault, non? Ser amable na maneira na que usas o espazo no lugar de traballo,
como ti te colocas, como ti te moves e como ti usas o material. Pode ser moi amable, moi boa compañeira, sen interactuar realmente, ou moi mala compañeira e ser agresiva, sen falar e sen interactuar.